A Deputación de Lugo achega 5.000 euros a Real Academia de Ciencias Veterinarias de Galicia para financiar actividades relacionadas coa saúde pública, a sanidade e a producción animal na provincia. Os presidentes da institución provincial, José Tomé, e o da entidade científica, Antonio Crespo, renovaron no Pazo de San Marcos o convenio regulador da subvención. A Real Academia de Ciencias Veterinarias está constituída por 56 veterinarios de recoñecido prestixio, que proceden de todos os ámbitos da profesión, dende a universidade até a empresa privada.